Que hoxe os vigueses e viguesas temos que estar de enhoraboa porque un dos proxectos referentes de campaña electoral e sobre todo de debate nos últimos 15 anos na cidade de Vigo pois foi a área metropolitana. Pois hoxe é un día importante na que se fai realidade este área metropolitana. Desde hoxe se abre o plazo de un mes para que o alcalde convoque os voceiros e o pleno para designar os concellais metropolitanos e ahora da verdade de Vigo. Este é un proxecto que demandaban todos os concellos, os 14 concellos da área metropolitana, que demandaban os veciños e veciñas da nosa cidade e, polo tanto, é ahora da verdade. E nós, dentro do Grupo Municipal do Partido Popular e dentro do Partido Popular, vamos a pôr en valor este proxecto. Un proxecto que ao final vai a dar cobertura á mellora dos servicios e a prestación dos servicios públicos en toda a área metropolitana e tamén vai a intentar que se abaraten os costes destos servicios. Creo que isto é o que quere a ciudadanía. A ciudadanía quere proxectos reais e, polo tanto, a área metropolitana é un desos proxectos que demandaba a ciudadanía e que, baixo ningún concepto, vamos a permitir que nadie boicotee nin paralice. Nos parecería de unha gravedade absoluta de paralización e confrontación desta cidade con outras administracións e con outros concellos si o noso alcalde quixera paralizar este proxecto. Un proxecto donde se contempla a realidade e a representatividade de todos os concellos que a conforman esta área, os 14 concellos, e sobre todo de unha maneira especial da cidade de Vigo, donde dos 27 concellais, 24 van a estar representados nese área, neses órganos de decisión, polo tanto, un compromiso electoral, un compromiso de legislatura do presidente Feijó, hoxe está plasmado no Diario Oficial de Galicia. A maiores, pois entraría en vigor dentro do plazo de un mes si se fan as convocatorias e todo o que corresponde á normativa que está en vigor. Polo tanto, este é o momento do Partido Popular de estar satisfeitos coa realidade deste proxecto, un proxecto que nos vamos a defendelo desde un punto de vista positivo, por o que significa para os cidadáns, para os veciños e as veciñas, e sobre todo o que significa para a cidade de Vigo e tamén para os demais concellos, os 13 concellos restantes.